As empresas siguen a ter moitas dificultades para conseguir financiación e, cando a consiguen, están a pagar tipos de xuro moi elevados. Por iso, dende Consellería e Economía e Industria, dende IGAPE, puxemos dúas iniciativas en marcha para apoiar as empresas, tanto as pequenas, as microempresas, os emprendedores, como as eh, medianas empresas. Eh, temos dúas iniciativas en marcha, unha é ata 25.000 euros e outra é eh, a que vai dende 25.000 euros ata un millón de euros. Estes programas están eh, a recibir unha bonificación de tipo de interese que, dependendo da ubicación xeográfica, por exemplo, se están en zonas xeográficas como é a provincia de Lugo, a eh, Ourense, a Costa da Morte ou Ferrol Terra, teñen unha subsidiación superior. E eh, se son eh, realizadas as inversións por emprendedores e están avaladas por as sociedades de garantía recíproca, poderían achegar unha subsidiación de ata 4 puntos. Por tanto, eh, estamos a falar dun apoio no, no nas, nas operacións que están a facer as empresas, un apoio financeiro, un apoio á asociación de tipo de interese, que creemos que é moi aceitado hoxendía debido aos elevados custos de, de, de financiación. Este, estes dous, dous programas eh, forman parte do programa Galicia 1000, que pretende investir por parte do IGAPE eh, ata 50 millóns de euros e movilizar proxectos por un total de 200 millóns de euros.